Como se pode sin dicir a primeira frase e xa bomba. Por eso lles chaman actores, porque interpretan. Hola? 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 Pomo aí unha caixa de ibuprofeno 6 tantos. É a receta? A receta é o que a papel que lle dá o médico. Tosta o carallo de saber o que é unha receta. A ti vinche no puticlub, non? Eu era para axudar Pode máis. ser porque ainda nin siquiera subeu a Petrina. Vamos a ver, o médico douche... Coita! O médico douche a receta. Non creo nos médicos. Ai, non crees nos médicos. Un terremoto, me Non creo. Non creo nos médicos, tampouco eu creo nos Reyes Magos, xa mas teño que levar aos netos todos os anos á cabalgata. Non tes anos ti para creer nos Reyes Magos, Para traer o ibuprofeno 600 fai falta receta. A ver, miña prenda, eu quero ibuprofeno. Moito duraron. Eu quero. Moito duraron. Quero ibuprofeno 600. De 600, quero decir. O ibuprofeno de 600 non se dá sin receta. Vale? Ven aquí, Milagros. Que? Sabes quen é, non? Sabes quen é? Sindo, o ganadero, que vive arriba no monte con súa mai, sabes? Ves que leva as botas de caña alta? Por que? Para meter as patas atrás das ovellas. Chao, por favor, que dis? Pero quen é? Non me dou conta. Chamanlle a besta. Pois por min como se lle chaman Lola Flores. Se non hai receta, non hai ibuprofeno. Milagros, ten sentido, ten conocimiento. Que? Dicen que comeu a súa nai. Bueno, dicen Din tantas que- cousas. Hasta dicían que eu non tiña o título de farmacéutica. Eterno. No, pero... E que ten que ver? Que ten que ver? No. A xente fala. E se non tens o título de farmacéutica, se non tens o título, por que tens a farmacia? Porque eu tengo o meu fillo, o título. E onde está o teu fillo? Está en América. E sábelas todas. Pero a ti que che importa a ti? Vamos a ver, el trae receta. No, pois xa está. Non lle podo dar ibuprofeno e punto final. Usted ainda siga aquí? Ibuprofeno, non me movo daqui ata que me deo ibuprofeno 600. Moi ben, pois chamo a policía, punto, acabamos rápido, Chamo a policía, punto. Chama que te sala dos collós. Moi ben. Milagros, eu tamén non sei, tú sempre lle das á xente o medicamento que che dá a ti a gana e hoxe non che dá a gana de darlle a ele o que pide ele. Non confundas, Chicho. A xente vai ao médico. Sí. O médico revisa. Sí. E o médico Creo nos dalle... médicos. Cala a boca. Non E creo o nos mé- médicos. O médico dalle uns medicamentos. Esas hostias non lles dá José Coronado, Hostia. Alá. Creo nos médicos. Creo nos médicos. E unha vez que o médico examina o paciente, o paciente ven ca receta e xa eu lle dou o que a min me dé a gana. Sempre das un Pero traen receta. Vale, E muy punto. Sí. Veña. Hola? Hola, que tal? Mira, policía. Sí. Eu estou aí ca mínima máis alta que a máxima. Eu tiño a mínima máis alta que a baixa. Moi bien.
Que tal as vacas, ben? Vacas, bueno, morreronme 4. Vai por Dios. Ainda que para min todo é jando, pero morreronme 4 vacas. Bueno, casa de ter salud. E non levar un golpe na cabeza tamén. Casa de ter salud. Sí. E parece que teño eu saúde querendo ibuprofeno 600. No. Mais putero non nato, xa. Su normali. Ven aí a policía, ahora sí que vas bailar. Ahora vas bailar. Vas bailar. O mellor bailamos todos. Pódese. Pero mandaron ao conserje do instituto. Como que podes? É policía. Usted cree que a policía e os bomberos van aos sitios dicindo pódese? Terá que entrar. Mi madre, isto vai ser unha sangría. Eu non quero ver. Bueno, sí que eu quero ver, sí. Hola, que tal? Buenos días. Que pasou, Milagros? Mira, que este señor que está RQR con que lle teño que dar ibuprofeno de 600 e como usted saberá, eu non lle podo dar ibuprofeno de 600 sin receta. Vostede quere ibuprofeno 600? E dis que sí. Sí, Vostede Sindo, sí. o home que matou un porco a puñetazos? A ver, ó. Era un touro. Chamámoslle Dona Dana de Touro. Era un touro. Matou un toro dun puñetazo. Tamén eu creo que máis que ibuprofeno, eu daríalle tranquimacín. É o meu deber informar que a venta de ibuprofeno 600 sin receta está totalmente prohibida. Pode caer unha denuncia Ahí está. incluso. Pero a ver, meu fillo. No, a vos, a vostede... No, a vostede... Unha denuncia a min. No, en ningún caso a vostede. No. Vostede porque a farmacéutica. Toca tu carallo. Pero que te chamou a ti, gilipollas? Por que non buscamos unha salida razonable, onde todos nos xuntemos nun punto comúnmente Como cal. punto. Sí. Que non hai. Milagros, tes ibuprofeno 400? Teño. 400 tes, ese pode ser sin receta. Ese é sin receta. Vale, por que non collemos 2 ibuprofenos? Son 400 máis 400, 800. Que é de 600. Pero o segundo... Pero 4 son 800. No, pero quitas a mitad e tomas 400 máis... tomas 400 máis 200 e é o mismo que tomar o ibuprofeno de 600. Así solucionamos o conflicto. Eu quero o de 600. Eso xa nos quedou claro, que quero ibuprofeno de 600. Eu quero... mira unha cousa. É o mesmo. Ao final é o mesmo. Él dice que repartindo en 2 veces, sabe? Que É o mesmo. Eu meto-che 2 hostias agora e 4 hostias mañá. Pois son 6, suma 6 igual, claro. Suma 6. Sí. A mí tesme que dar ibuprofeno 600. É verdade, sí. É que... Ten que pensar que este home matou un toro dun puñetazo, non unha persona que ande con decimales nin con Pero vamos a matemática. ver. Entende? A ver, terás que impoñer un pouco, terás que lavalo detenido ou algo. Sí. Vasme deter, a ver, ven aquí, vasme deter. Se non lle parece mal... Sí. Con educación. Hai que decir... No, é que non se pode, Sindo. Non se pode que? Nada, non sei. Deixame a pistola, Deixame a pistola, meu fillo, deixame a pistola. A pistola non lla podo dar. Non te deixa tu mamá? Non me deixa. Deixame a pistola. Perdón, eu creo que a pistola pode ya dar sin problema porque a pistola non é para matarte. Se te quixera matar, matou un toro dun puñetazo. A ti matábate xa, entendes? É que non me deixa o reglamento. Dalle a pistola que non é para matarte, xa verás. Dalle a pistola. Se te quixera matar, xa te tiña matado. Dalle a pistola. Bueno, ao final... Ah, pois sí que era para matalo, sí.
Quero unha caixa de ibuprofeno 600. Milagros, agora sí que ten receta, Ostras. Eu con educación o que faga falta, O que pasa é que solo me queda de 400. Pero de 400 telos. De 400, sí. Sindo, eu digo, tú colles 2 de 400. Dúas cápsulas de 400. Sí. Partes unha mitad, tira a mitad, esos son 600. Hostia. Veña, dame o de 400, logo. Oxe, la Robert Luis